boas días, boas tardes, boas noites, as según vexades. O cruceiro de Santa Comba, estou en Rebordelo. Rebordelo pertenece a Ponte Caldelas. E vim aquí, e non estou mirando para a cámara porque estou aproveitando para facer un ritual. Se dice que se ti ves aquí e das voltas ao redor deste cruceiro, sempre voltas en número impar, 3, 5, 7, 9, portando unha pedra en sentido contra as agullas do reloj, porque contan que a parte por onde entran as malas enerxías, as enfermedades sempre polo lado esquerdo do corpo. Entran as malas, pero tamén entra a enerxía boa polo mismo sitio, polo tanto, se debe de dar voltas nese sentido. Así mo contaron. Bueno, pois ti ves aquí e das voltas ao redor de Santa Comba. Santa Comba é, por o lado lá, vedes que ten a figura de Santa Comba, pola parte de acá ten un Cristo. Se dice que é a patrona ou é a patrona das meigas. En Galicia todos os gremios teñen un patrón, un patrona. Pois as meigas tiñan que ter unha e era a Santa Comba. Que máis contarvos? Despois de terminar, das as voltas, recordar sempre número impar, e colledes a pedra e a poñedes ou ben esta bandexiña que puxeron aquí no cierre, cousa ben feita, porque senón algún aínda co coche, fíjate que grande é o mundo, eu miro rodadas de coche alrededor do Santo, algún debe vir aquí a dar as voltas co coche para non baixar, pero dentro hai un montón de pedriñas, o sea que devoción hai da bondo que se miran un montón de pedras. Así que eu deixo a miña pedra pedindo, pois eso, que algún mal. Que males saca aquí a Santa Comba? O mal do sapo, as aireadas dos difuntos, o mal de ollo, todos eses tipos de males que che poden entrar, a Santa Comba o saca. Entonces, por si acaso, é posiblemente xa antes de que Santa Comba, porque conto un anécdota, dicen que Santa Comba un día por un camiño de Galicia se topou con Cristo. E Cristo, a chegar á altura dela, lle dixo: Comba, sendo meiga ti non vas entrar no reino dos ceus. Comba colleu e convirteuse ao cristianismo. Fíjate, despois esta muller foi martirizada e todo, e sufreu martirio por ser cristiana. Bueno, deixei, facendo o ritual, que nunca está máis, posiblemente antes de que existía o cristianismo xa este tipo de males se viñan aquí a curar. Deixo-vos, se vos interesa, se é curioso, se sabedes ou escoitades algún ritual destos, contádemo, porque nos vamos, sacamos imágenes e igual que nos contaron este, pois vamos a outro sitio. Gracias.